e a todos. Esta semana vai un pouco de etnografía, de sons, de música tradicional. Pois nos presentamos o programa o que non se escribe, Arquivos Sonoros e Creación Contemporánea, onde presentamos o festival, a mostra de cine etnográfico no Museo do Pobo Galego, no que hai unha parte moi importante que ten que ver tamén con ese enorme patrimonio. Bueno, que estamos esta semana falando de patrimonio sonoro, de patrimonio musical, de patrimonio etnográfico. Hoxe acompáñame o director da Banda Municipal de Santiago, Casiano Mouriño, e o músico, intérprete, investigador e mestre de instrumentos populares Suso Bamonde. Xuntos están colaborando nun proxecto importante denominado Os Nosos Instrumentos Hoxe, un proxecto didáctico que nos vai permitir recuperar e aprender das nosas raíces musicais. Onte, cando inaugurábamos, cando presentábamos o programa do MICE, falábamos de que a tradición hoxe en Galicia é pura expresión de modernidade, de pura vanguarda tamén, non? Nada, do que queremos falar hoxe da grabación que se vai facer ca banda de música os próximos días 26 e 27 de abril no de marzo no Auditorio de Galicia, na sala Ángel Braje, con 11 melodías, con 17 instrumentos tradicionais que forman parte pois dese universo sonoro noso, non? Como o charrasco, a lata, as cunchas, culleres, pandeiros, etc. Como está previsto que ese documento sonoro, ese disco, pois está previsto distribuílo como sempre a través dos diferentes centros de ensino, centros socioculturais, tamén para ampliálo despois aos centros de maiores, ludotecas, máis centros, non? Onde se poda divulgar esta ferramenta que ao final vai a ser unha ferramenta pedagóxica moi importante. Unha vez que este rematada a grabación, pois realizaránse os distintos arreglos, editarán, como todo o proceso de edición sonora, non? Creo que vai a haber como 1000 exemplares DVDs e, por suposto, se vai a difundir tamén a través dunha plataforma en liña. Este proxecto xurde da man de aquí dos compañeiros de Casiano e de Suso, en un canto, pois, repito, as nosas raíces, a nosa identidade melódica, un proxecto que nace para divulgar a riqueza dos nosos ritmos, temas e letras presentes na nosa cultura tradicional e que precisamos recuperar se non queremos perdelos para sempre. Por iso é tan importante. A mellor maneira de que o noso patrimonio musical chegue pois ás escolas, aos institutos, os centros de maiores, o conxunto da cidadanía. Para que poidamos coñecelo, para que podamos protexelo tamén e preservalo, gozalo e aprender del, recoñecernos nese maravilloso patrimonio. Pasolle agora a palabra a Casiano e despois falará Suso deste proxecto. Moi ben, bons días, e unha máis que facer un pouco que referencia ao que dende a banda municipal, non? A temporada da banda municipal non solamente ao longo do ano, pois hai unha serie de concertos sinfónicos, colaboracións con solistas, directores convidados, concertos familiares, etc., todo tipo de eventos, non? Durante os distintos ciclos. Tamén hai unha parte moi importante que xoga neste caso, que son os concertos didácticos, non? Con el a banda municipal pretendemos, non? Achegar o que é a música da banda pois, a todos os cativos e os mozos, non? Dotalos de recursos auditivos para que poidan
disfrutar da música que escoitan, non? E como non, pois tamén formar un futuro público, non? Dentro desta oferta didáctica que facemos sempre dentro da temporada, sempre vai un pouco en función das idades, para infantil, primaria, secundaria, etc. Non? E, bueno, pois, ante esta nova situación que estamos vivindo e que seguimos vivindo, a prolongación desta pandemia, pois, a verdade é que tanto Suso como eu, pois, artellamos aí unha solución, xa que non podemos facer os concertos presencialmente, traendo, como facíamos, non, habitualmente, todos os escolares ao auditorio, para facer o concerto en directo, pois artellamos esta proposta de achegar o noso aos centros, non? Levar o que é o concerto didáctico a eles, non? E daí sale un pouco esta idea, non? Esta proposta, e evidentemente nunha primeira parte pois é gravar o que é o DVD, como ben comentaba a concelleira, non? Que por unha banda vai conter o que é os vídeos explicativos de todos os instrumentos que vamos a utilizar, que despois xa entrará máis pelo miúdo Suso aí, que é neste caso o especialista. Por outra parte, poderán visualizar o que é o concerto das pezas, non? Que vamos a gravar coa banda, que son 12 temas, onde vai estar o que é a banda interpretando cada peza, neste caso co músico, coa parte solista do instrumento que poñerá Suso. E por outra parte tamén conterá o que é a visualización combinada, non? Na que antes da interpretación de cada tema musical, pois, neste caso o solista explica o que é as características e o funcionamento de cada instrumento que vai a estar presente na peza, non? E por outra parte tamén queremos que este traballo tamén entendemos que ten que estar neste caso disponible, como xa comentaba antes Mercedes, nunha plataforma en línea, non? Coordinada evidentemente desde a institución, a idea é mandalo e poñelo durante un período de tempo para que neste caso os colexios poidan dispoñer desta ferramenta tamén de maneira virtual para poder utilizala no seu día a día no traballo deste caso nas clases de música, non? Tamén destacaría neste caso que o programa escollido para este proxecto, non? Pois, por unha parte, temos as melodías populares tradicionais da nosa propia cultura, non? Que tamén lle metemos os instrumentos tradicionais, evidentemente, por outra parte, hai unha parte clásica de temas clásicos moi coñecidos, como pode ser a Bota de Luis Alonso, Carmen de Bizet, a Cabalgata das Valquirias, a típica cabalgata do Guillermo Tell, e aí tamén, de maneira, son temas clásicos moi recoñecibles, moi fáciles de identificar, melodías, xa digo, moi populares, e de alguma maneira o que é na parte tradicional sí que queremos apostar, non? Pola nosa cultura, e a mellor maneira de apostar por ela que facendo, non? Interpretando, e neste caso, ainda por encima, tendo a un músico como Suso, pois, aportando os seus instrumentos, algúns moi singulares, pero que sí que son nosos, non? Da nosa cultura, pois, a verdade que me parece unha proposta que hai que facer e que na banda tenemos de facela, non? E por último xa diría que o proceso, non, que leva isto a grabación, non? Porque houve un primeiro proceso onde xa se gravaron o que os vídeos explicativos, neste caso da man de Suso, explicando cada instrumento coas súas características e o funcionamento e tal. Ora estaremos na segunda fase, por decirlo de unha maneira, que estaríamos grabando coa banda o que xa os temas musicais en conxunto cos instrumentos solistas. Pero despois ainda ven outra terceira fase que é de produción, de meterse no estudo e mesturar todo e todo este traballo cos técnicos, non? Que, como vai ser un traballo non solamente de audio, senón tamén de vídeo, pois hai que encaixar, hai que perder ainda moitas horas de estudio, non? Por iso que é un proceso que leva un tempo, non? Leva un tempo, pero, bueno, creo que ainda que leva o tempo que aí estamos na segunda fase e esperamos leválo a bon porto e nada, dalle as gracias a Suso por participar neste proxecto. A verdade que para min é un placer, na banda tamén agradecemos porque sabemos que é un gran músico e para nós é moi fácil traballar con el. E creo que, bueno, ele agora xa paso a palabra para que ele profundice un pouco máis no que nas características dos temas e todo eso. Nada, agradecerlle, xa digo, tanto por parte miña como da banda, pois, que estea nesta proposta con nós. Moitísimas gracias. Eu sí que teño que empezar tamén agradecéndovos a vos, tanto a Casiano como director da banda, como a Mercedes, todo este apoio que temos institucional para facer estas propostas didácticas, porque sin el, músicos e docentes, temos moitas ideas, a veces boas e a veces non tan boas, pero a veces non temos vehículo nin apoio para poder leválas adiante. O sea que grazas de verdade de antemán por confiar en esta proposta. Centrándome un pouco máis na idea que vos apuntaba antes Casiano, pois eu teño un vicio malísimo que son tremendamente optimista
E dentro de toda esta pandemia e toda esta confusión e toda esta problemática, pois resulta que é o xermolo para facer algo bonito, distinto, e que incluso chegue a moita máis xente da que estaba chegando cos concertos didácticos presenciais que se estaban facendo. A idea foi tan bonita como decir que os nosos instrumentos hoxe, con todos os avances que teñen, pero respetando sempre a súa idiosincrasia, tanto técnica como acústica, non só vai a quedarse na xente que poda vir a vernos ao Auditorio de Santiago, senón que vai a chegar a todos os confins do mundo, pois tamén gracias a estas tecnoloxías que nos está facendo exprimir esta situación de pandemia. Entón, pois, bueno, como ben decía Casiano, aproveitamos dous espectáculos que xa fixéramos coa banda, con bastante éxito, un que se chamaba de Tradición con Suso Bamonde, que versa sobre melodías populares tocadas con instrumentos populares, e despois unha pequena volta de torca que lle demos para facer outro espectáculo que se chamou Clásicos á Galega. En este caso, as melodías eran todas moi coñecidas da música clásica, pero eran interpretadas tamén con instrumentos populares galegos. De esos dous espectáculos fixemos todo este DVD que se chama Os Nosos Instrumentos Hoxe, pois porque os instrumentos que tocamos dende fai moitos anos tamén sufriron evolucións e tamén aplicaron a tecnoloxía máis punteira que se aplica a outros instrumentos ou a outras pois simplemente non sei como dicilo, xa non só instrumentos musicais, senón utensilios da vida diaria, coches, roupa, alimentación, todo. Entón, por exemplo, eu trouxen aquí 4 cousiñas para que vexades como un punteiro de gaita pois xa non se fai só de madeira, senón que se fai en unha impresora 3D calquera na casa. Podemos construir un punteiro de gaita en un material que se chama PLA, ácido poliláctico, que está feito de pataca e remolacha, con unha sonoridade igual que a de un punteiro normal, nas cores que queiramos. Aquí xa non hai un artesán só, hai polo menos 3 ou 4 artesáns que están facendo punteiros e gaitas completas en estos materiais. Por riba, moito máis fáciles de desinfectar e de higienizar nos tempos que corren, que tamén temos que ter en conta eso, aparte pois, do abaratamento dese instrumento. Punteiros como este de Lislatas, que fai anos xa se plantexou romper o punteiro, literalmente, para facilitar a súa afinación. Este punteiro é de madeira, pero bueno, tamén se poden facer en outros materiais. Carlos da Silva, en Vilagarcía, está facendo gaitas en PET, en PLA, Manolo San Pedro está facendo gaitas en Suiza, en POM, polioximetileno, gaitas que se non nos din que están feitos en estos materiais, polo seu resultado acústico, pensaríamos que son gaitas de toda a vida. Chegamos a cosas máis sinxelas, como son as tarrañolas, os instrumentos medio de xoguete, medio de música que empregamos, que tamén podemos facer en impresoras 3D ou que tamén podemos facer en outros materiais, como son o crión, que é unha especie de corián ou de silestone, é pedra compactada, ou de madeiras compactadas, como a trexpa. Entón, todo isto está chegando ata nós, está abaratando costes, está respetando a tímbrica, o sonido e o volumen dos instrumentos, e o que nos permite, para facer estos concertos, como decía Casiano, pois é poñer en valor os instrumentos tradicionais de sempre, pero cas ventaxas que temos hoxe para ter o control sobre a súa afinación. Nos antes, por exemplo, era moi difícil poder tocar un pandeiro en un día de frío ou de humidade, porque a pel flóxase. Bueno, pois hoxe temos dous sistemas, cando menos. Este sistema, que por medio de unha chave vai a apretar estos tornillos, que o que fan é separar o marco do pandeiro entre ele, e con eso conseguimos tensar as peles que van atadas alrededor das dúas caras, e eso si nos permite xa buscar con canta tensión queremos tocar. Ou outros métodos, vamos a decirlo un pouco chic, un pouco máis chic, como pode ser inserir unha cámara de aire por debaixo das peles do pandeiro entre o marco e estas, e co bombín de bicicleta e a súa válvula de toda a vida introducimos aire nesa cámara, que o que fai é o mesmo que veíamos antes, o sea, hincha, empeza a aumentar o volumen e a tensar as peles. Entón, isto permítenos ter o control da tensión do instrumento
no momento en que queremos tocar. Isto todo está pasando con todos os instrumentos populares e por facer isto, tanto como trompas, birimbaos afinados perfectamente, ocarinas, asubíos, nos está permitindo poder tocar tanto melodías populares como clásicas con unha formación de banda e con unha afinación xusta. O sea que, digamos que isto vai ser o proxecto en resumo do DVD, aportar todas esas tecnoloxías novas que se están aplicando aos instrumentos tradicionales de hoxe, explicados un por un, explicado antes do tema que se interpreta coa banda, e despois no menú do DVD teremos un apartado moi didáctico, sobre todo pensado nos profesores, para que poidan escoller só os instrumentos, só o concerto da banda, o instrumento co concerto e algunhas máis explicacións. O sea que, repito, moitísimas grazas. Como ben decía Mercedes, a tradición sigue viva porque sigue contando coas tecnoloxías de hoxe en día e non as descarta. Creo que se algo caracterizou a tradición galega de sempre foi ese ser capaz de asimilar calquer evolución, adaptarse a ela e non por eso perdela nin rexeitala. O sea que, de verdade, moitísimas grazas polo vosso apoio en este proxecto. Nada, un placer. É certo que a oferta de concertos didácticos que a banda ofrecía todos as tempadas, pois nin o ano pasado nin este se poideron levar a cabo por as circunstancias que estamos vivindo, pero esta é unha forma de subsanar esa circunstancia, non? Ofrecendo un documento que vai quedar ademais para sempre, que vai a ter, como decía Suso, unha difusión moitísimo máis grande que un concerto presencial, que por suposto non renunciaremos a seguir facendo cando estemos en condicións de facelo, pero que sí, efectivamente, somos conscientes de que as redes pois neste longo e triste ano pois poidemos chegar a moitísima xente. Polo tanto, nós tamén agradecer esta colaboración. Tamén temos o mesmo vicio do optimismo. É certo que somos moi prudentes porque nós temos a obriga de demostrar cada día que a cultura é segura, que é un lugar seguro, que é un lugar absolutamente necesario para poder vivir e para poder disfrutar de toda a riqueza cultural que ofrece a nosa cidade. Por lo tanto, a nosa aposta é seguir producindo, generando actividades pois de forma positiva, mirando o futuro, que creemos que vai mellorar todo. Como o decimos sempre, fomos moi prudentes dende que empezou todo este proceso. Creo que non nos equivocamos en ningún momento, pero sí podo decir que é certo que os aforos son reducidos, pero estamos enchendo todas as cousas que estamos facendo, non? Por lo tanto, nada, moitas grazas. Disfrutaremos seguro deste DVD que nos... Sí, entón, o DVD, o que sería a producción, a terceira fase, cando contarían rematada? Bueno, a idea é telo para maio, non? Sí. Pues va a presentar o que sobre as letras galegas, non? Sobre esa data, non? A idea é esa, porque ahora hai o traballo este de produción e de estudo que hai que, bueno, respectar todos os temas, estudiar, todo isto leva tempo. Hai que editar o que é a produción dos deberes, pero a idea é que a primeiros de maio, finales de abril, meses de maio, sí, coa idea de pensando un pouco como data referente o que é a letras galegas, a presentación que faremos, neste caso, xa rematado o que é o traballo. En todo caso, son os prazos normais na edición de calquer proceso de documento sonoro como este, con un documento profesional importante. É que che iba a dicir, perdón, en este caso son plazos moi apretados, porque, o sea, gravar 18 instrumentos por separado, os vídeos, editalos, ter os textos todos listos, agora o venres e o sábado facemos a grabación coa banda e despois vamos a facer a reacción, a produción e a montaxe de todo eso para que este á volta da Semana Santa, como máximo mediados de abril, preparado para mandar xa para as copias. Entón, quero dicir que é un traballo de unha envergadura moi grande e eu creo que vai máis rápido que os tempos normais, incluso,
Sí, calquer documento audiovisual como este exixe unha montaxe pormenorizada e o éxito tamén do resultado final depende de como se faga esa montaxe, pero bueno, o noso objetivo é, como ben decía Casiano, pois no entorno do 17 de maio ter o documento para a súa presentación e de forma inmediata despois distribuílo antes de que remate o curso entre os centros de ensino da cidade e probablemente tamén da provincia. Bueno, pois nada, moitísimas gracias. Agora temos outra. Moi ben. Si continúa semana. Sí, llevamos